Benvidos a todos e a todas a Cinefilia. Hoxe queremos empezar o programa falando das últimas novas que chegan dende o audiovisual galego. O 10 de febreiro coñeceremos aos gañadores dos premios Goya 2024. Tamén nesta edición hai moitos galegos nominados. Matria, de Álvaro Gago, ten dúas nominacións, mellor director e mellor actriz protagonista por María Vázquez. Janette Novas ten unha nominación a mellor actriz revelación por O Corno, de Jaione Camborda. Ábano Producións ten dúas nominacións pola animación El sueño de la sultana e pola curta de animación To Bird or Not to Bird. Curro Garabal está nomeada na categoría de dirección de arte e Xoel López ten dúas nominacións por mellor canción original. Moita sorte a todos e a todas. ¿Quieres que te cuente una historia? A longametraxe La Parra, dirixida polo ferrolán Alberto Grafia e protagonizada polo actor ourensán Alfonso Míguez, compite na sección oficial Tiger do Festival de Rotterdam. La Parra conta cun guión firmado a 4 mans, por Grafia xunto con Samuel Delgado, mentres que a produción corre a cargo de Beli Martínez, de Fílmica Galaica. No reparto artístico, ademais de Míguez, figuran Lorena Iglesias, Emilio Boale e Pilar Souto. O certame holandés celébrase entre o 25 de xaneiro e o 4 de febreiro. Neste mes de xaneiro, o Cineclube Padre Feijóo de Ourense renovou a súa programación. As sesións estenderanse ata o Entroido. Están programadas enteiramente na Casa da Cultura. Podedes consultar o programa e os horarios na páxina web do Cineclube. In Galicia there lived a girl. Her hair was black as coal. She came to you one summer's night when the moon was hanging low, where you hid behind the bandstand and you laid her on the ground. You lifted up her colored skirts and you fed your hungry mouth, wearing shades in the rain, wearing shades in the rain. Keep my sunny side up, keep on filling my cup. I'm wearing shades in the rain. Voltamos aquí ao plató de Cinefilia. Hoxe temos o gran placer de ter conosco a guionista, creadora audiovisual e presidenta da Asociación Galega de Guionistas, Ángela Andrada. Que tal, Ángela? Benvida a Cinefilia. Moitas grazas, moi ben, estou moi ben. A verdade é que tiña moita gaña de entrevistarte porque tes moitísimos proxectos interesantes, algúns están en fase de desenvolvemento, pero gañaches premios, por exemplo, podemos empezar a falar de Adeus Berta, ¿no? Que foi premios GAE, tamén a guión, entre outros premios que gañou. E é un proxecto que curtametraxe, longametraxe, fálanos un pouco deso. Sí, pois, bueno, a verdade é que este ano sí que foi moi bo, e tamén fíxome pensar moito que ás veces temos que ter paciencia, porque eu o ano pasado estaba nunha situación completamente diferente, non? Entón, moitas veces hai cousas que unha non pode controlar,
pero creo que a clave é seguir, persistir, porque en algún momento pasa algo que fai que comecen a cambiar as cousas e comecen a chegar outras cousas. Entón creo que, bueno, pois o que din sempre, non? A manida frase esta de que unha carreira de fondo é certo. Pero sí que é verdade que levades tempo tamén con Kraken Media, con Fernando Tato, etcétera, facendo cousas moi interesantes xa hai tempo. Sí, de feito a Deus Berta é un proxecto que a longa empezamos a escribila fai 3 anos, ou un pouco máis, sí, 3 anos máis ou menos. Entón, como te digo, para chegar a que as cousas empecen a moverse, leva o seu tempo. No caso de Adeus Berta, eu tiña unha curta que trataba sobre un reencontro entre dúas irmás. Eu comezara nas clases de interpretación con Fernando, presentaralle o proxecto, a él gustaralle, había como esta idea, intención de un día igual chegar a rodalo, chegar a facelo. Pero como a él entendera moi ben a historia, lle gustara e tal, e víamos que realmente a historia da curta podía seguir desenvolvéndose, comezamos a escribir a longa, que o ano pasado, xa 2023, gañou o premio Julio Alejandro das GAE, que para nós, xa estar de finalistas foi unha sorpresa total, pero creo que podo falar polos dous, íamos un pouco coa sensación de, vale, pois quedamos de finalistas, está moi ben. Cando escoitamos o nome do proxecto foi como, en serio, isto é unha broma, non? Foi bastante surrealista, pero moi guai, porque iso de algún xeito comezou a acelerar tamén que o proxecto empezara tamén a moverse. E agora que fase está o proxecto? A curta vaise rodar moi pronto, a principios de marzo, e a longa está en fase de desenvolvemento. Recibimos o 2023, ainda teño o chip de que estamos no 2023. A mí pásame. Recibimos axuda do Hub de Agadic, estamos traballando nunha fase de desenvolvemento, e se todo sae ben, esperemos que, non quero dicir cando, pero esperemos que en algún momento poida chegar a realizarse. Resurrection é outro proxecto que tamén se está empezando a mover, se está empezando a falar del, pero podes adiantar xa alguna cousa? Sí, Resurrection, que tamén é un proxecto que escribín con Fernando, é un proxecto que comezamos a escribir o verán pasado, no verán do 2022, tiñamos a historia, pero empezamos a guionizala no 2022, no verán do 2022. Está inspirada na foto dun rapaz que está en cadeira de rodas e que está sendo aupado polo público do Resurrection. O Resurrection ten unha zona para persoas con mobilidade reducida, pero este rapaz quería estar no meollo, quería estar co calor do público, coa xente, pero claro, non podía ver o escenario. Entón pediulle a dúas persoas que estaban no público se podían levantar, fixéronlle o que se chama como crowd surfing, non? Que van pasando a persoa hacia o escenario, e pareceunos unha imaxe moi potente. Entón, a partir de aí, comezamos a crear a historia dun rapaz que o seu soño é chegar a tocar no Resurrection Fest, como conta coa axuda da súa avoa, da súa tía avoa. Contamos tamén a historia da volta a casa da tía avoa que estivo emigrada en Londres, a relación destas irmás xa como adultas,
leva moito tempo sen contacto, sen verse, e, bueno, como se crea un grupo moi interxeneracional e moi diverso, e como ao final o soño do rapaz pois acaba contaxiando o resto do grupo e pois non vou desvelar se o consigue, non? Sí, non imos a facer demasiado spoiler de momento. Pero, bueno, esa sería a idea. E o proxecto estivo de finalista no premio Daniel Domínguez de guión en galego, de AGAG. En decembro do ano pasado estivemos na residencia do Lab do Norte, no laboratorio do Lab do Norte para proxectos do norte de España. E nos íamos pois en representación dun proxecto galego. E tamén pois con moitas ganas de que empece a dar tamén pasiños. Este sábado estaremos no Conecta Plus presentando tamén o proxecto. E, bueno, pois tamén lle temos moito cariño a Resurrection. E a Rúa Barcelona tamén é outro proxecto que xa viaxou por algún lab, así, que me podes adiantar deste. Sí, pois é moi curioso o tema das residencias e dos laboratorios, porque eu nunca estivera en ningún, e de repente en 2 meses estiven como en 4 con proxectos diferentes, e foi ata un pouco abrumador, non? Porque volví a casa e xa en 2 semanas tiña que volver a marchar e era un pouco ata surrealista. E Rúa Barcelona foi un dos proxectos que puiden estar na residencia de Colombia e logo no MIP Cancún, por ser finalista doutro laboratorio de proxectos para mulleres da Guagua. Rúa Barcelona é unha historia que conta a relación entre unha nai e unha filla e que sucede na Rúa Barcelona, no barrio da Agra do Orzán, que é o barrio onde eu medrei. Ten tamén moito de, non diría que biográfico, non diría que é autobiográfico, pero sí que ten moito pois da miña relación que podo ter eu coa miña nai, e deste salto tamén xeracional, non, entre as mulleres, pois as mulleres baby boom e as mulleres millennial, non, este choque que hai da vida que tiveron que levar, pois as mulleres de clase traballadora dunha xeración versus a vida que levaron, como tiveron quizáis máis liberdade ou máis opción de decidir, elixir que querían facer da súa vida, e como as outras, pois igual, nin chegaron nunca a poder plantexarse a que querían dedicarse ou que querían facer, non? Un pouco tamén ese clic que lle fai a nai cando ten 52 anos e pois vese que a vida lle pasou un pouco como en automático. E, bueno, pois trata un pouco disto. E a ti, bueno, ti traballas en proxectos de guión onde estás firmando ti o guión en solitario, pero tamén coescribindo con outros guionistas, ¿no? E sempre me pareció interesante, curiosa a relación que se crea entre varios guionistas que están traballando nunha mesma historia. A min surxeme, por exemplo, non só os proxectos que estás traballando con Fernando Tato, pero tamén con Alberto Díaz, tamén, a curtametraxe A Rabia, foi un proxecto que era unha historia xa moi persoal de Alberto, pero que ti traballaches no guión tamén. Como funciona esa relación? Como se crea a química perfecta para valorar a historia que estades a facer? Pois, a verdade é que no caso de Alberto foi un pouco a cegas, porque el lera un proxecto meu, precisamente Rúa Barcelona, e gustáralle, entón contactoume por se quería coescribir con el unha historia que realmente el xa tiña unha idea e xa tiña unha estructura. Entón eu cheguei ao proxecto de Alberto cando Alberto xa non estaba nunha fase tan inicial, xa tiña unha idea do que quería contar e xa tiña unha estructura da historia que quería contar. Pero bueno, comezamos a escribir e a verdade é que creo que funcionou ben. Con Fernando pois foi un pouco a raíz
pois de presentarlle a curta, de que lle gustara a historia, de pois coñecernos un pouco máis a través das clases de interpretación, pero claro, tampouco sabes como vai funcionar, non, a relación cando empezas a escribir con alguén. Eu creo que ten moitas cousas positivas, coescribir tamén as ten negativas, creo que son máis positivas que negativas. Escribir soa, ás veces, a profesión do guionista xa é moi solitaria de por sí, entón, cando escribes soa, aínda é máis solitaria, en momentos nos que igual estás atascada ou non sabes moi ben por onde avanzar a historia ou non estás segura de certas escenas, pois, claro, é máis complicado. Cando coescribes con alguén, pois sempre tes este respaldo, esta axuda, non? Cando igual ti estás máis perdida, pois o teu compañeiro ou compañeira ten claro por onde seguir e ao revés. Pero tamén hai momentos nos que ti tes unha idea moi clara de como ten que seguir a historia e o teu compañeiro non está de acordo, entón tamén tedes que chegar a puntos en común e aí, pois, aí para min é o lado negativo, pero bueno, creo que en conxunto ten máis vantaxes que inconvenientes. Mira, non temos moito tempo xa a disposición, pero sí que quería mencionar as axudas ao guión de Agadicas novas que foron impulsadas precisamente tamén polas asociaciones de guionistas. E entón podemos facer un resumo, por lo menos para a xente que quera participar a esas axudas ao guión. Sí, pois ten dúas modalidades, podes presentar longametraxe ou serie. En ambos casos un tratamento, evidentemente porque as axudas son precisamente para escribir o guión. Hai tamén dúas categorías, tanto de escritores noveis como escritores que xa teñan algo de experiencia, que, se non me equivoco, creo que márcase con ter pois dúas longas estreadas, e creo, ou algún capítulo tamén de serie estreado. E, bueno, non é... Creo que piden un tratamento como de 10 páxinas mínimo, unha sinopse e unha pequena memoria de dous páxinas, algo así. O sea, creo que é unha documentación bastante asequible e, se non me equivoco, son 10.000 euros para escribir o guión, bueno, pois, supón unha axuda moi importante tamén, sobre todo no caso de querer ou ter algún proxecto persoal, non, que non este asociado a ningunha productora, e, bueno, pois que poidan darche unha axuda económica, un empurrón económico para poder dispor de tempo e para desenvolver o teu proxecto, a tua historia. Bueno, de todo xeito, as bases se pode consultar na página de Agadic. E, por último, pues, lembrar que tedes un proxecto tamén agora, Candidatos Mestre Mateo, tamén. Te quiero demasiadas veces, unha curta moi pequeniña, pero, bueno, que nos pasámoslo moi ben facéndoa, e que fui premiada no verán pasado, co primeiro premio de Radio Nacional Española de curtas. E, bueno, pois sí, está disponible agora para ver. Se alguén lle gusta e quere darlle un voto, pois benvido sexa. Pois moitísimas grazas, Ángela, e parabéns, e moita sorte con todos os teus proxectos. Cando tes novidades tamén con Fernando, pois comunicarlas aquí a Cinefilla, que nós sempre le daremos o merecido espazo. Pois moitas grazas. Grazas. E agora imos a repasar xuntos a carteleira do cinema comercial. Señor, no lo entiendo. Eso ha quedado patente. No puedo suspender esta asignatura. No se subestime, estoy seguro de que sí puede. Hay moi poucos directores e guionistas en Estados Unidos que saben contar as relacións humanas con tanta lucidez e tenrura, transmitindo importantes leccións de vida sen moralina. Alexander Payne é un deles.
No seu último filme, Os que se quedan, Payne volve a traxicomedia, reflectida nas súas mellores películas. O cineasta móvese seguro no complexo terreo do emocional, sempre sen sentimentalismos. Enfoca os seus personaxes sen evaluacións e a vez sen ocultar as pobrezas de cada un deles. Paul Giamatti volve a traballar con Payne desde Entre copas. E pola súa interpretación nesta película acaba de gañar un merecidísimo premio a mellor actor de comedia aos últimos Globus de Oro. O actor Dominique Sessa é unha auténtica sorpresa e o resto do reparto sobresalinte. O filme está gravado a propósito como se fora un filme de baixo orzamento dos anos 70, pero non celebra a nostalgia dun pasado idílico. O seu envoltorio é máis ben un pretexto cinéfilo para falar das relacións humanas, que son universais e atemporais. Parece que él piensa lo mismo de mí. Tú y yo tenemos eso en común. Nunca había pasado unas navidades familiares como estas. Gracias, Mary. No hay de qué. La historia no es solo el estudio del pasado, es una explicación del presente. ¿Sabe? Cuando lo dice así y le agrega pornografía es mucho más fácil de entender. Quiero proponer un brindis por mis dos inesperados acompañantes. ¿Estás mirándome el escote? No, Sí. va a hacer que me eche. Este es su Rubicón. No cruce el Rubicón. Los que se quedan. Moitas grazas a todos e a todas por seguirnos. Vémonos a semana que ven, aquí en Telemiño. Mentras tanto, como sempre, buone visioni!